Estamos de volta no Alto do Loureiro, fogar e base do proxecto conxunto de artesanía de Carla e Tomé. Carla desenvolve a súa arte entre a pintura e a cerámica. A Tomé dáselle ben cestear e faino con variedade de técnicas. Por exemplo, imos ver que é ese tear tan curioso que trae agora entre mans. Isto é un tear de pedras e é como o tear máis rudimentario e máis antiguo, digamos, de, non sei, neolítico ou así. E é super sinxelo porque simplemente tipos calquer tipo de vara, palla ou que sexa e moves as pedras unha pa un lado e outro pa outro e xa está. E xa podes poñer a seguinte vara. Que o resultado que che queda é como unha esterilla, digamos. Esterilla, pode ser un mantel individual, pode ser un store, ten moitas posibilidades. Bueno, agora que os contou Tomé a súa técnica, vou ensinarvos un pouco do meu mundo. Eu comecei coa pintura e o debuxo, explorando eso de forma libre, ¿no? Hasta que encontrei un pouco o meu estilo. Abstracto e inspirador da natureza. Eu sempre pinto de unha forma moi intuitiva, ¿no? Poño a man o pincel no papel e a ver que sae. Al final sempre son pois formas orgánicas, eso, pois con inspiración na natureza, son como plantas ou seres así que habitan as plantas. Entón agora, desde que me interesei moito pola cerámica, o que estou facendo é pasar os meus deseños á cerámica, ¿no? Bueno, me gusta moito explorar, ¿no? Diferentes técnicas e materiais, acabo de comezar, o sea que isto é todo un mundo por explorar. Pois a iso viñamos nós, a explorar na artesanía e na arte dos nosos amigos. Temos a Carla preparada para ensinarnos como traballa. Comezamos polas ferramentas básicas. Bueno, ahora xa temos a pella lista, ahora que vamos a facer un xarrón. Necesitamos este trociño de arcilla así con esta forma de montaña. Precisamos un poquinho de auga para que resbalen as mans. Necesitamos esta esponxa despois para poder alisar a peza. Un punzón, esta ferramenta que se chama a media lúa. Realmente hai moitas máis ferramentas, pero con esta xa me apaño. E despois este fío que nos vai axudar a sacar a peza cando este lista. É imprescindible o torno, que o prendemos e coa palanca regulo a velocidade. Imos aló. Carla non leva moito tempo desenvolvéndose co barro, pero dende que comezou, o seu maxín non deixa de xirar mentres as súas mans lles dan forma aos pensamentos. Pois levo uns 3 anos, pero a verdade é que dende comecei metíme de lleno porque gustoume moito e levan sendo uns anos bastante intensivos de cerámica. De alguna forma, esa conexión co xogo dos nenos, ¿no? Tamén o facer cosas coas mans, manualidades e tal, tamén o respeto do material, os seus procesos, a paciencia, ¿no? Igual como cando plantas unha semente non podes ter os frutos mañán, ¿no? Que hai como que respetar eses ritmos da natureza. Eu onde máis me sinto na miña esencia é na natureza. Realmente eu cando piso a cidade ou estou aí nun entorno de cemento, digamos, pois eu o sinto un montón, a verdade, a hora de crear. Eu antes de dedicarme a isto era profesora de surf, entonces eu estaba todo o día na praia, metida no mar tamén, o sea que, bueno, a natureza é parte de min, da miña esencia. Realmente teño todas as condicións que necesito para poder estar desarrollando a miña obra e ademais para poder ter este taller e abrilo ao público, ¿no? Al final foi todo un proceso, ¿no? Porque levamos aquí un ano, creo que cando un está onde ten que estar facendo o que o move, ¿no? Pois a vida vai axudando tamén. Pouco falta para ver ese floreiro rematado, pero iso será a volta no Alto do Loureiro.